porque temos que lamentar unha vez máis un accidente coa motoserra. Vicente, foi o sábado, un veciño de Boiro, mentre limpaba unha finca, pois cortouse cunha motoserra. Pois sí, o típico corte provocado polo rebote da motoserra. E, bueno, dos datos que veñen no periódico, parece que se cortou na perna dereita, o cal xa non é tan típico como na perna esquerda, vale? O corte típico, acordámonos que era o rebote a perna esquerda. Normalmente vai á esquerda, na perna dereita ou estaba derramando ou estaba talando, e lle rebotou hacia a perna. Vale. É dicir, que a perna izquierda é a que máis sufre dos accidentes, pero a perna dereita tamén. Non lle houbera pasado nada se levara este pantalón. Por suposto. Este pantalón que temos aquí non lle pasa a motoserra. Escoitaron ben? Tu podes lle dar ca motoserra e impide que chegue o corte á perna, non? Bueno, isto é o que se chama un EPI, un equipo de protección individual, vale? Os equipos de protección individual o que fan é non evitan os riesgos, minimizan as consecuencias en caso de que haxa un accidente, vale? Entón, estes son os chamados equipos anticorte en motoserra. O que leva por dentro son unhas fibras, como podedes ver. Sí. Entón, ao mínimo contacto da motoserra con esas fibras pasan a cadena e a máquina queda trabada. Despois ímolo ver, porque parece increíble, pero non chega a perna, queda... Bueno, vámoslo ver agora. De feito, estamos vendo imaxes da canle de YouTube de Vicente que le explica, bueno, como podemos evitar estes riscos laborais. Estamos falando do tema, pois que a xente vexa que é verdade. O que vamos facer é simular, claro, estes pantalos anticorte están ensayados con determinados newtons de forza de impacto, con unhas revolucións determinadas, e despois de 5 lavados a 60 graus centígrados. Son as condicións de fabricación. Eu vou a simular un pouco o que sería o golpe por retroceso hacia a perna de un operario. Dalle, Vicente. A motoserra das de verdade, desde... Aí está. Parou. O primeiro que fixo é parar a cadea, non? Correcto. E agora o que temos que facer é sacar a tapa do freno, da cadena, porque senón ao tirar dela arrastraríamos as fibras. Vale. Entón vamos a sacar a tapa. Pero parou automáticamente a cadea, en canto fixo o contacto con esas fibras brancas. Efectivamente. Detívose a cadea. Os pantalós dentro do que é o sector forestal é de obligatorio uso, as evaluacións de riesgos laborales obligan a súa utilización, non así aos particulares, pero bueno, tendo en conta que un pantalón... Entendo porque son caros tamén, non? 70 euros. 70 euros, non? Bueno, pero eu entendo que unha persoa que emprega motoserra debera de gastar eses cartos. Debera de gastar eses cartos, non gastar, invertir. Bueno, investir, sí, ten razón. Bueno, moi ben, vai quitar a cadena. Entón, quitamos a cadena, vemos as fibras, estos son unhas fibras de Kevlar, pensade que unha fibriña destas é capaz de aguantar muchísimo peso, vale? Entón, aquí o que van é moitas capas. Van capas cruzadas, hai varios niveles, hai a clase 1, clase 2, clase 3... Pero podemos ver para comprobar que non chegaría a perna, como quedaría? Sí, ahora vamos a verlos, vamos a ver. Bueno, vamos a quitar isto. Sí, ahora quitamos a perna. E ahora quitamos a perna, vemos que non houve corte, vale? Isto quizás non hai ninguna marca. Bueno, podería haber un hematoma, eso sempre vai haber, vale? Un hematoma, un corte sempre vai haber. E a ver como quedou o pantalón? Vamos a quitar isto de aquí. Vamos a ver. Claro, nunca chega a estar en contacto con nosa perna. E agora o que vamos a facer é sacar isto por este lado. Bueno, algo pasou? No, pero mira, non pasou. Isto foi posiblemente do propio... Do golpe, non? Do propio golpe, porque as fibras non pasaron. Se tú colles as fibras e metes a mão por aquí... Sí, foi o propio golpe, non? Sí, señor. Opa, espera, que estou... E o pantalón vale que non hai que tiralo. No, xa non. Xa non vale? Mira, tú mete a mão por aquí e intenta chegar... No, é imposible. Chegar ás fibras, non pasou as fibras. E ollo... No,
E ollo que pasa o mesmo coas botas, que aquí sabemos, pois estas botas tamén protexeron dun corte, nunca chegou ao pé. E ollo tamén, porque moitas veces os perigos os imos repasar con Vicente outra vez como debemos empregar a motoserra, sobre todo como non debemos facer, e ollo coa maquinaria que temos na casa antiga. Sí, bueno, sabemos que Vicente é coleccionista. Eu colecciono motoserras, este dos anos 55, esa dos 70, gracias xa non a estas máquinas, pero bueno, nas medidas de seguridade hai moitas máquinas que non... Quería apuntar, que non se me olvide, dicir tú, ainda se pode por, non, xa non se pode por. Os equipos de protección individual só teñen un uso. Por qué? Porque estas fibras ahora quedaron debilitadas. Es decir, estas fibras son largas e aquí están cortadas. Si nos fora outro corte aquí, que ocurriría? Perderon as propiedades. Perderon propiedades. Entonces, estou vendo no monte, estou vendo por aí xente usando, traballando con pantalóns cortados. Pois é importante apuntalo, que non se pode. Este pantalón, se che foi a perna, colgao no salón, porque... Salvou a perna. Salvou a perna. Sí, señor. Pois, de contado, seguimos con Vicente, sabe moito de todo isto, poden enviar as súas consultas para Vicente, e nos imos a Pantí.